un acto do Centro Internacional de Prensa de Galicia que leva 3 meses xa aberto, gestionado por profesionais do xornalismo, que estamos integrados na Federación Española de Xornalistas e na Federación Internacional, na FAPE, como está no letreiro da entrada, con cando podedes ver por aí. Por lo tanto, é un centro imparcial, neutral e, sobre todo, profesional. Ben, teño a honra de dar a benvida ao novo acto, neste caso, a presentar o libro El Horizonte Europeo, cusa autoría corresponde ao que fora presidente de Galicia no ano 2005-2009, Emilio Pérez Touriño, a quen lle agradecemos moitísimo que tuvera ben escoller este foro de liberdade para presentalo, verdade? Temos que decir tamén que se vai transmitir por streaming este acto, e que estamos aquí para falar evidentemente dun libro que fala de Europa, da visión de Europa, que nos acolle. Por certo, quería subliñar un apunte que nos chegou precisamente esta semana, e que estamos moi contentos, moi orgullosos, porque chamaron de Bruselas o presidente do Centro de Prensa de Bruselas, que a vez é presidente do Centro de Prensa de Europa, e aceptou e aprobou a nosa candidatura para celebrar aquí no mes de outubro, o día 20-21, o Consello Europeo do Club de Prensa de Europa. Por lo tanto, nos parece importantísimo que nos tiveran en conta, nada máis empezar, verdade, que estas mesmas instalacións nas que estades van a estar 23 representantes dos 23 clubs de prensa de Europa. Por tanto, unha satisfacción, un orgullo para todos e, por suposto, para esta cidade a que nos debemos e a súa sociedade civil. Ben, eu deixo-me sin máis preámbulos, agradezo a iniciativa do Ateneo de Santiago para celebrar este acto aquí, o catedrático de Ciencia Política Ramón Mai, se vai presentar o ponente, e ao final deste acto o noso director corporativo, Pastor Lorenzo Sola, que está aquí abaixo, dará clausura mesmo con algunhas informacións, coloquio e algúns anticipos do que vamos facer neste trimestre tamén no Club de Prensa. E máis nada, do paso agora a Manolo López Rivadulla, presidente do Ateneo, que nos vai dar unhas palabras, e posteriormente a Ramón Maiz. Que disfruten, moitas grazas. Boas noites. Como presidente do Ateneo, é unha honra compartir con Luís Menéndez, presidente da Asociación de Periodistas de Santiago de Compostela, e con Ramón Maiz, a presentación do libro de Emilio Pérez Touriño, El Horizonte Europeo. O é por dúas razóns fundamentales. A primeira ten que ver co tema do mesmo, Europa, que para o Ateneo un dos temas estrela a debater e considerar nas múltiples actividades que desenvolvemos ao longo do ano. O é por pensar na importancia de mirar cara a unha Europa unida no caso dos retos que afronta a humanidade. O é por ter como prioridades tratar temas de absoluta necesidade nos tempos actuais, o cambio climático, a transición digital, os movimentos migratorios, temas que requiren unha resposta da sociedade civil, mostrando a necesidade de avanzar nunha gobernanza de Europa política e social dun modo máis rápido, lonxe de comportamentos individuais ou sectarios. Tamén é preciso que o conxunto da sociedade sexa consciente da trascendencia do momento que vivimos, e para iso debemos de exixir unha maior reflexión nos medios de comunicación e na sociedade civil e política sobre Europa. Neste sentido, o Ateneo inicia a partir do próximo día 25 un seminario sobre Europa que esperamos contribuya a un proceso de comprensión dos problemas europeos e a impulsar a súa divulgación entre a sociedade civil compostelana. A segunda razón ten que ver coa personalidade do autor. O seu paso pola política supuso un sopro de aire fresco na sociedade galega e española que nos deixou a moitos con menos beizos. Non quero obviar do mesmo xeito o seu compromiso universitario desde a súa época de estudiante ata a de profesor. Compromiso que supuso un revulsivo e un aprendizaxe para os que compartimos con él moitos momentos. Este libro sobre Europa é o que representa como desafío para unha sociedade como a nosa, supón unha defensa europeísta, e digo usando as súas propias palabras pronunciadas nun acto previo. Defensa da que debemos de destacar a súa importancia nun escenario tan complicado como o que nos toca vivir, e do que se desprende un retorno ás políticas públicas e sociais que tanto botamos en falta os últimos anos.
Meus parabéns ao autor, desexándolle unha gran difusión da súa obra. Moitas gracias. Boas noites, moitísimas grazas pola oportunidade de presentar este libro de Emilio, que considero, pois, xa o digo de entrada, pois un libro non soamente oportuno, senón, diría, de enorme actualidade e moi necesario. Fan falla ideas no debate político dominado pola comunicación e estrategias de embarcamento que prescinden do rigor e esa capacidade de convicción que somente se desprenden dos ideais e non simplemente das estrategias comunicativas. O libro, ademais, está moi ben escrito, é un libro claro e convincente. Agabilla de unha maneira pois moi equilibrada datos, pero tamén argumentos. O título Horizonte Europeo refírese pois justamente a un europeísmo, pero un europeísmo específico, un europeísmo federal e social. E además se fai con alento crítico, sen complacencias, non soamente respecto da perspectiva dominante durante moitos anos na Unión Europea, a perspectiva neoliberal, senón tamén a respecto da propia socialdemocracia e do propio proxecto institucional da Unión Europea. O libro é crítico, pero un libro esperanzado, un libro que resulta tamén devedor dos últimos tempos, é dicir, da reacción europea despois da crise do Covid e da guerra de Ucraína, co cal, pois, como digo, non se deixa levar polo pesimismo das primeiras décadas do século, senón que plantexa o que poderíamos chamar unha lectura, unha utopía plausible dun desenvolvimento europeísta no sentido que antes dixe. Eu, personalmente, moi brevemente, porque ten que falar el, contarnos o que estime oportuno ao respecto de Horizonte Europeo, quixera subliñar, salientar tres aspectos que me parecen especialmente ben abordados e extraordinariamente pertinentes para o debate actual. Eu chamaré como tres grandes crises e a reacción política ante esas crises. A crise económica, social e sanitaria a partir de 2008, a crise da socialdemocracia e a crise da Unión Europea. A respecto da primeiro destes factores, a crise económico, social e sanitaria, unha crise que comezou no 2008 como crise financiera e que posteriormente pois, se transformou nunha auténtica crise de un inteiro sistema económico mundial, unha crise da economía real, unha crise marcada polo paro, pola precariedade laboral, pola caída dos ingresos, pola pobreza e, sobre todo, unha paixón que destila e unha preocupación permanente do libro que é a desigualdade rampante que nos últimos anos, como indican todos os estudios que dispoñemos ao respecto e as nosas propias evidencias personais, pois non ten senón acrecentado até extremos insospeitados. O problema é que esta crise, e ele lo subliña tamén, é unha crise non solamente económica, senón unha crise política. E é política por dúas cousas fundamentais. Primeiro, polas súas causas, porque inicialmente a crise, no 2008, como crise económica, foi produto de decisións políticas, da desregulación dos mercados, do desmantelamento dos servizos públicos. Na súa orixe están decisións políticas, pero tamén nas súas respostas. Non hai máis que mirar a Unión Europea en 2008. Austeridade, privatización, como decisións tamén políticas amparadas no ideario neoliberal, unha vez máis, como resposta a esa crise. Poderíamos quedar aquí, pero a verdade é que, ademais, se trata dunha crise
ética e unha crise cultural. Chegou un momento até que chegou a Covid para despertarnos dese ensoñamento onde o individualismo prevalecía sobre a comunidade, onde se esfarelaron pois as mínimas raíces comuns das nosas sociedades, e o que era unha economía de mercado pasou a ser unha inteira sociedade, unha sociedade de mercado, cousas ben distintas. E isto pois se traduciu, como dixen antes, pois nunhas perspectivas tamén éticas, o dominio do homo económicos, a reducción de toda a esfera da política, da cultura, á economía. E cando falamos precisamente desa desregulación do mercado, non deberíamos esquecer que o mercado é non somente un instrumento, diríamos así, marcado pola desigualdade, como evidente tanto vales canto tes, senón que, ademais, o mercado corrompe os bens humanos e bens públicos que se introducen nel, non é neutral. Se introducimos no mercado e o facemos mercadoría, ca sanidade, co corpo humano, ca cultura, evidentemente o que estamos é degradando e corrompendo eso que estamos transformando en mercadoría sen darnos conta e sen apenas percibir. E ainda máis, e o autor o suliña, resulta que o mercado, nesta perspectiva, que adoptou Europa, érguese nunha sorte de tribunal que xulga ao Estado. Invírtense os termos históricos, onde o mercado que foi construído e regulado desde o comezo polo Estado, resulta que agora se ve enxuizado por a súa ineficiencia desde o mundo do mercado. O resultado temos a vista, e a desigualdade extraordinaria, e unha nova sociedade de rentistas, por decirlo con Piketty, pois fai que o herdo, a orixe familiar, pese cada vez máis nas posibilidades de educación, de atopar traballo e mesmo de autodignidade e autorrespeto. Esta crítica, ademais, desemboca noutro aspecto político da democracia. Habida conta que a economía da desigualdade transformase nunha política, nunha democracia desigual. Múltiples estudios, algúns deles fai referencia ao autor, pois subliñan esa desproporcionada capacidade de influencia nas decisións das políticas públicas por parte dos grupos poderosos máis económicos, e, desde logo, un dato que debería darnos moitísimo que pensar, que é a baixada crecente de participación política democrática por parte das clases baixas e a marxinación como antesala da entrega pois, nas mans de populismos que ben coñecemos de extrema dereita, que son directamente enemigos da democracia, de aí que non convene chamalos dereita radical para blanquealos, senón extrema dereita de toda a vida, que aspiran a liquidar o Estado de Dereito. Esta perspectiva incidiu na crise tamén da socialdemocracia. A política é unha loita sen fin, hai razóns que se amorean de tipo económico, pero quixera insistir sobre todo nas políticas polas cais perante a crise unha socialdemocracia que xa viña ferida dende a caída do muro do 89, pois acrecenta a perda de fundamentos. Certo que, apunta o autor, temos unha nova estructuración social, unha fragmentación da sociedade, a perda das vellas identidades traballadoras, o que antes falábamos do individualismo neoliberal, as políticas públicas socialdemócratas toda a vida fican, casi parece decir, reservadas para os insiders, aqueles que están no mercado de traballo e os de fora fican alleos a estas políticas públicas. En fin, a globalización que reduce o papel
dos Estados, pero, insisto, hai razóns políticas e é que partes importantes da socialdemocracia se deixan levar durante todos estes anos polo ideario da dereita, polo ideario neoliberal. E isto é algo que leva a perda de fundamentos. Se vemos o New Labour, se vemos a Tony Blair, as políticas de Schroeder, vemos que hai un paralelismo e unha proximidade crecente que podríamos entender como inexplicable, pero realmente xa nin siquiera esa socialdemocracia podía decir aquelo un tanto cínico do Keynes at home, Smith abroad, en casa Keynes e para os de fora Smith, competencia neoliberal, nin siquiera eso. Hai unha perda de identidade política, hai unha incorporación de ideas neoliberais, un sucumbir ante un paradigma alleo e falla a reinvención da política socialista ante os novos desafíos. Son esas razóns políticas nas que insiste o autor e a necesidade de repensar a socialdemocracia ante os novos desafíos. Finalmente, está tamén a crise da Unión Europea. En 2008, e agora estamos, afortunadamente, en unha textura, diríamos así, distinta, despois do COVID, a reacción que se produciu ca guerra de Ucrania, pero a historia todavía acumula moitos anos en 2008 en diante na que a insolidaridade europea entre os países do norte e do sur estivo a piques de dar ao traste co enteiro proxecto. Aquela propia denominación de PIGS, verdad, os países do sur, aquel desprecio dos esmaroxa, dos gorróns do sur que viven do norte traballador, implicou unha deslegitimación para as clases populares e os países do sur de todo o proxecto europeo. A proposta do libro, neste sentido, é clara, é repensar Europa. Como repensar Europa? Pois, desde logo, frente a dúas posicións. Frente ao funcionalismo, a idea de que máis Europa, sí, pero Europa como mercado de bens e de persoas, exclusivamente, e, en segundo lugar, contra o intergobernamentalismo, a idea de que a Unión Europea ten que manter a soberanía dos Estados-membros e fixer unha negociación entre os diversos Estados-membros sin peso propio das institucións europeas e, nomeadamente, o seu Parlamento. Frente a isto, a proposta do autor é clara, unha Europa federal que é tamén unha Europa social e tamén, en terceiro lugar, unha Europa ecolóxica. Porque, en primeiro lugar, o federalismo implica unha concepción de unión política. Desprimeli adiante, máis Europa non era máis mercado. Era, sí, mercado único, pero máis política, que quere dicir máis democracia. Non calquera Europa. Máis Parlamento, máis cidadanía. Frente a idea dos consumidores europeos, máis cidadanía europea. A Europa da paz, que así comezou o federalismo europeo, pensando a paz como un proxecto para Europa. Desde Kant a Pi Margall, esta era a idea máis vixente hoxe que nunca. A ampliación de Europa, non agresiva, non pensada como unha alianza militar e, polo tanto, obrigada a dotarse tamén de autonomía política no ámbito militar nun contexto dramático como o que estamos a vivir. Por lo tanto, Europa política, que vai vinculada ao federalismo, pero o federalismo vai vinculado tamén á idea de Europa social. A idea básica é, neste orden de cousas, reforzar o piar dos dereitos sociais da Unión Europea. Garantir e profundizar no estado do benestar, a sanidade pública e da educación. Unha política europea, non de orde público, senón unha política digna de nome de emigración. Frente a Europa fortaleza,
unha Europa social de benestar pensada para dentro, pero tamén atendendo aos de fora, dado que non pode vivir nunha torre de Almasí aillada do mundo que chama e peta nas súas portas a extensión das súas propias políticas sociais. E, finalmente, en terceiro lugar, pues, isto nos conduce directamente á dimensión dunha Europa ecolóxica, dunha Europa verde, porque, compre dicilo, se pensamos a solidaridade do estado do benestar, das políticas públicas, por exemplo, das políticas de pensións para as xeracións futuras, pero que a sustentabilidade é un elemento que non somente incorpora as xeracións futuras, sino que afecta directamente a desigualdade, que máis sofren os efectos do cambio climático e do quecemento global son as clases populares. Afecta a todos e a todas, pero de maneira desigual. Temos unha chea de estudios que mostran precisamente como os barrios pobres son os que teñen máis grados de temperatura, onde a xente morre máis nas casas, onde as zonas de inundación son aquelas edificadas con vivendas baratas, non só entre países, sino nos nosos propios países. As clases populares sufren os efectos do cambio climático. Tamén é desigualdade, acrecenta a desigualdade. Esta é unha dimensión fundamental da Europa social e da Europa federal. Un novo proxecto que comeza a andar, a albiscarse, deixase, por exemplo, a reserva do 30% dos fondos Next Generation para justamente proxectos relacionados co cambio climático, as políticas de xestión de residuos, de límites de emisión, a transición ecolóxica e enerxética e xusta, son todos elementos fundamentais e estrictamente vencellados ese novo proxecto que, ademais, xenera unha nova economía verde que é fonte de emprego da man da revolución digital. Son tres aspectos fundamentais que se subliñan no libro da man desta perspectiva dunha Europa federal, insisto, como Europa política, cada vez máis política, máis social, máis ecolóxica, á altura dos desafíos do noso tempo. Concluo dicindo que isto non require soamente unha sorte de federal washing, digamos así, de lavado de cara federal, un federalismo pragmático que a veces escoitamos falar del. Require principios, require ideas, ideais. Esta Europa non se creará por si mesma. Será, no seu caso, o resultado dunha loita política. E este libro, na miña opinión, contribúe de xeito brillante, moi convincente a esta loita. Parabéns e moitas grazas. Bueno, moi boas tardes. Nesta tarde excelente de inverno compostelán. Gracias a todos ustedes, a todas e a todos ustedes por a súa presencia, por a súa asistencia, por acompañarnos. En primer lugar, en calquer caso, meu agradecimento ao Centro Internacional de Prensa e ao Colexio, a Asociación de Periodistas de Compostela, as palabras de José Méndez, o seu presidente. Como non, tamén o agradecimento de maneira moi singular ao Ateneo de Santiago, que se ten convertido en unha referencia do mundo cultural santiagués. Agradecimento pola súa tarefa e agradecimento singular por acoller, convocar, en fin, facer posible e publicitar esta presentación do libro do Horizonte Europeo. Gracias singularmente pois a Francisco Candela e ao presidente do Ateneo, Manolo Gómez Rivadulla, con quen, bueno, teño compartido moitos anos de relación, basicamente no mundo universitario. Se ven que as súas palabras veñen tinguidas polo aprecio que compartimos. Gracias, Manuel, por a túa presentación. Bueno, como sempre, Ramón Maiz, pois fixo unha intervención habitual en él, coñecida por lúcida, por brillante, por clarificadora, por esa capacidade de síntesis. E quero agradecerlle moi singularmente, porque probablemente non se sepa que Ramón xogou un papel, bueno, importante, relevante no
seguindo este pequeno proxecto deste ensayo, que me axudou constantemente e que a súa intervención para a publicación foi tamén importante. Por tanto, gracias polas túas palabras, que están evidentemente iluminadas polo aprecio, o respeto mutuo e a amistade que mantemos desde fai moitos anos, e gracias tamén por a colaboración a que isto vira luz. Bueno, o libro, este ensayo, vou a tratar de ser o máis sintético posible, non? Decir unhas cuantas cousas que se me ocurren. Este ensayo nace, as primeiras ideas de terme neste pequeno libro, é alrededor de 2015, non? Daquela, de fresco a memoria, a Unión Europea vivía todavía literalmente bloqueada, amenazada polas consecuencias que tamén acaba de describir Ramón, do que foi a gran recesión, as consecuencias sociais, económicas e políticas da crisis da gran recesión 2008 e 2012. En 2015 Europa vivía atenazada, sin capacidade de resposta, parecera, diante do nacimento de movimentos antisistema, de movimentos populistas de un e outro signo, unha crisis importante, un fluxo de movimentos migratorios que a que Europa non era capaz, a Unión Europea non foi quen de dar resposta, e tamén había naquele momento multitud de atentados terroristas en suelo europeo. Un momento crítico para a Unión Europea. E a maiores crítico tamén, políticamente, de maneira singular para a socialdemocracia. Porque, paradóxicamente, a pesar de que as crisis de 2008 e 2012, como ben explicaba sucintamente Ramón, pero explicaba moi ben, tiña que ver coa crisis nacida da regulación financiera en todas as políticas neoliberais implementadas en os anos 80 que cristalizan nesa gran crisis financiera que golpea a Europa de maneira decisiva. A pesar de eso, o coste principal o asumen básicamente a socialdemocracia, os gobernos progresistas, tanto ali donde goberna como donde son oposición, e que chegan a conducir a práctica desaparición de partidos socialdemócratas, Italia ou Francia, ou a, en definitiva, a pérdida das eleccións de maneira inmediata, pois, cito de memoria, en Portugal, en Francia, en Francia, en Alemania, en a propia España, con José Luis Zapatero. En fin, ese é un pouco o clima no que me preocupa de maneira especial que o que pasa, que o que ocurre para que a Unión Europea non sexa quen de dar resposta a aquelas demandas, os Estados-nación tampouco, é só un descontento social generalizado que produza todos aqueles movimentos. É un pouco o momento situado da reflexión. Eu diría resumidamente que este ensayo que presentamos hoxe, basicamente diría que por dúas grandes ideas, dous titulares, por decirlo resumidamente. Por unha parte, un alegato claramente a pro da construción progresiva da unidade europea, da Unión Europa, porque me parece unha causa, ademais de noble, unha causa decisiva, na actualidade máis para todo o mundo, en particular para os europeos, e tamén unha causa decisiva, no meu modo de ver, para poder materializar o ámbito de referencia, o espazo público referencial hoxe en día, para poder materializar realmente as políticas progresistas e socialdemócratas no ámbito europeo. Son dúas das ideas que quixera resaltar hoxe e que percurren, en definitiva, vengan a ser un resumen do que planteo. Si pensamos e miramos simplemente o que transcurre neste século, vivimos tres grandes crisis. A crisis de 2008 e 2012. Crisis que é unha crisis que toma variedade de formas, que finalmente é unha crisis da débeda soberana, e que diante da cual, recuerdo, 2012, a economía de Portugal, de Irlanda, de Grecia, literalmente intervidas e rescatadas, porque están en quiebra, os sistemas bancarios financieros, de outra maneira, de España e de Italia, teñen que ser rescatados dentro do espacio da Unión, e a crisis de euro está a pique xa de entrar en Francia, o cual querría decir que desaparece, cae o euro
en definitiva, o propio sustento da Unión Europea. Bueno, diante desa crisis, que ten as características as que lo día Ramón, a crisis da austeridade, diante desa crisis, os estados nacionais non son quen de responder, non poden responder, non teñen os instrumentos necesarios para cada un por separado poder facer crisis a crisis da débeda soberana. Ten que ser a acción continental tomada pola decisión tardía, lenta, pero tomada pola decisión do entonces gobernador, crisis polo medio anterior, do anterior gobernador do Banco Central Europeo, Mario Draghi, cando establece aquela famosa fórmula de desiderato: farei todo o que faga falta para salvar o euro e créanme que será necesario. Efectivamente, así é, e vai a ser aquela transmutación do Banco Central Europeo que nacera en os seus fundamentos tan solo para loitar contra a inflación, a que toma unha decisión federalizante por primeira vez e inunda de capacidade de absorción de deuda dos países soberanos que non eran quen de salir do atolladero. Esa acción continental, ainda nesas circunstancias, é a que nos posibilita a saída da crisis. Cando todavía non se tiña agotado os efectos, sino que estaban aí vivos, lacerantes, a desigualdade, a precarización, etc., da crisis da gran recesión, ven a crisis da COVID. É unha crisis sistémica, transversal, non vou insistir neso, unha crisis históricamente sin precedentes, probablemente inusitada, que pon patas arriba e que trae consigo unha devastación económica, sanitaria en primer lugar, económica, social, sin precedente na humanidade e en particular tamén en suelo europeo. Diante desa crisis podemos facer a reflexión: é impensable que cada Estado pudera responder por si mesmo. Non teríamos salida. A salida, unha vez máis, vai a proceder da capacidade común federal de resposta da Unión Europea. Hai que recoñecelo con claridade. Nos podemos poñer justamente as medallas autonómicas por toda que fixemos de vacunación da población, nos podemos poñer a medalla a cada Estado, cada goberno estatal da resposta dos sistemas sanitarios nacionais, pero sería inviable afrontar esa pandemia global e sistémica, literalmente inviable, se non ocurren dúas grandes cuestións. Primeiro, que o Banco Central Europeo se convirte no sostén da recuperación e da sostenibilidade de cada unha das economías europeas, asumindo todo o gasto público, toda a débeda pública emitida polos Estados para poder facer frente a esta situación, a asume prácticamente o Banco Central Europeo, dota dunha liquidez inusitada a todas as economías e suministra o crédito necesario a empresas, a familias, de maneira indirecta, en definitiva, para poder afrontar e soster a economía e impide a ruptura e a fragilidade da propia Unión Europea. Pero non solamente ocurre isto, sino o cual non podríamos estar falando aquí nestes termos. Ocurre tamén que a propia Comisión Europea vai tomar unha decisión inédita históricamente, que por primeira vez os europeos vamos a emitir deuda conxunta, deuda comunitaria. Unha deuda comunitaria que vai a posibilitar financiar o programa de gasto público máis importante da historia de Europa. Máis de 740.000 millóns de euros, os famosos fondos de Next Generation, dos cuales, en particular, por exemplo, España, vai a percibir en función do desempleo e da caída do PIB na crisis, pois se reparte con criterios progresivos nese sentido, 140.000 millóns de euros en varios anos. Fondos que teñen unha importancia extraordinaria, non solamente porque teñen un efecto keynesiano de demanda, é dicir, permite manter o gasto das familias, e, por tanto, sosteñen a economía, sino que tamén teñen unha virtualidade de ser un instrumento relativamente útil, depende de como fagamos cada Estado, evidentemente, para transformar o modelo de economía, para unha economía máis resiliente, máis medioambiental, máis sostenible, máis capaz de favorecer a transformación digital, etc. En definitiva, sería inviable, non teño máis, pensar que unha pandemia
sistémica global se pudera responder dende cada estado llanamente, incluso no mundo sanitario. A resposta á pandemia nos demostra como a unión e unirnos en Europa facilita que cada estado-nación poda realmente proteger os seus cidadáns e facer posible e viabilizar a cohesión social de cada proxecto nacional. Cando todavía estábamos na pandemia, prácticamente na fase última da pandemia, con coletazos que sabemos todos ben, ven esta última crisis imprevista, probablemente, podemos discutir sobre eso, pero indo ao fondo do tema, a criminal invasión rusa de Ucrania, que pon patas arriba o tablero xeopolítico mundial e que nos introduce de novo nun bumerán de crisis económica, crisis enerxética, basicamente crisis nas cadenas de suministro que quedan rachadas e rotas a partir desa invasión e que se habían dañadas pola pandemia e que van a provocar todo o proceso inflacionario que estamos a vivir. De logo cae, invito a que cada un pense, bueno, e diante desto, que nos preguntamos? O que fai Francia? Fai Alemania? Sí, pero non. O que nos preguntamos é que pode facer Europa? Que podemos facer dentro da Unión Europea? E, paradoxalmente, esta crisis dramática pon en valor a Unión Europea. Fai-nos sentir por primeira vez unha certa identidade europea, convirte a Europa nun actor, paréntesis, relativamente relevante no escenario global, frente ao que non era en absoluto, e crea unha certa unidade xeopolítica europea. Europa está respondendo por primeira vez, términos relativos sempre, de maneira relativamente ágil e relativamente unida, diante do que está a suceder en Ucrania por parte da invasión rusa. Que conclusión pode sacar un pensar dentro disto? Bueno, que hai unha disfuncionalidade intrínseca no desenvolvimento do sistema económico actual, do sistema capitalista actual, en definitiva do mundo en que vivimos, entre crisis que son sistémicas, que son globais, a COVID, de alguna maneira de 2008, en calquer caso a provocada por a invasión rusa. E diante desas crisis sistémicas, atoparíamonos, se non existira, inda que de maneira todavía moi limitada, un espacio de Unión Europea de Estados-nacións aillados que por si mesmo non tendrían capacidade de resposta. Por lo tanto, poñe en evidencia a necesidade de crear espacios máis potentes, supranacionais, democráticos, capaces de organizarse, de poñer en común e dar respostas diante deses. Podríamos pensar, bueno, pero isto, cando hai unha crisis. Bueno, non é verdad que desde 1980 para aquí, cando menos hubo 6 crisis de carácter basicamente financiero e económico que tiveron un carácter global. É dicir, que as crisis, como ben demostraba Keynes no seu día, non son algo alleo, puntual no desenvolvimento da vida que conocemos. O sistema capitalista, as crisis son consustanciales, forman parte de maneira intrínseca, sustancial, do propio desenvolvimento do sistema. Pero deixando aparte esa circunstancia que, en definitiva, me vou ver, se un pensa nos retos fundamentais aos que aludía Ramón na súa intervención, que temos diante como ciudadanos, non os grandes retos, non, retos que nos afectan na vida cotidiana, os principais. Abordar o cambio climático e a conservación medioambiental. A transición digital e a transición enerxética, na que estamos inmersos e que temos que ter resposta. A regulación e como afrontamos, desde un punto de vista cultural, político e económico, os movimentos migratorios que están aí. A regulación dos mercados financeiros ou abordar a creciente desigualdade e a precarización do traballo, sobre todo esa ruptura do contrato xeneracional que se está producindo. Bueno, cada un destes retos é obvio. Eso é obvio que necesita dunha resposta política no ámbito de cada Estado. Porque os Estados están aí, os ciudadanos vivimos en comunidades, non só en mercados, e os ciudadanos nos organizamos en comunidades que se organizan territorialmente en Estados. Pero a resposta de cada Estado diante da crisis enerxética, da transición ou da regulación de cada un dos temas que acabo de suscitar é claramente limitada e insuficiente.
non temos resposta posible se non somos capaces de dar como mínimo dun espazo como é o propio espazo europeo. E se ollamos cara ao mundo no que vivimos, máis alá da Unión Europea, plantexamos o que está sucedendo no mundo actual exterior, cada país europeo, aisladamente por si mesmo, somos apenas un pequeno peón no tabuleiro global do orden geopolítico mundial. Podría decir vulgarmente, pintamos a medio pouco, necesariamente. No terreno internacional, no terreno global, vimos un mundo de bloques, unha dialéctica principalmente China-USA, USA-China, un mundo bipolar, confrontado, con modelos culturales e económicos literalmente opostos, moi diferentes. Vivimos unha antinomia cada vez máis preocupante, a que aludía tamén Manolo na nosa intervención, de alguma maneira, entre as democracias e o risco que están a ter as democracias frente ás autocracias e a licencia e a puxanza de régimes autocráticos e as tendencias da extrema dereita dentro dos propios sistemas democráticos. En ese senso, penso que tamén unha referencia alternativa desde o punto de vista da profundidade democrática, do mantenimento e profundización do modelo de bienestar social europeo que é único, dende unha terceira vía dentro o bilateralismo ou multilateralismo sería unha unión económica con máis peso, con máis autonomía estratégica, con máis capacidade democrática e con máis capacidade económica. Cada crisis acumulada co anterior nos ven a demostrar, por moito que a veces, bueno, Europa está aí, porque hai toda unha tendencia cultural, política, da que non falarei, a aillarnos dentro, a mirarnos no ombligo dentro de cada propio Estado ou dentro de cada propia comunidade. Cada crisis acumulada co anterior nos amosa que os retos actuais do mundo actual necesitamos máis Europa e non menos Europa. Necesitamos Europa de corte federal, ou Europa onde sexamos capaces cada vez de compartir máis espacios de soberanía, que teña unha autonomía estratégica tanto no mundo defensivo como no mundo corporativo, industrial e tecnolóxico. Unha Europa que é unha unión monetaria. Non quero meterme na serga técnica, que non se trata de eso, está aí no libro colateralmente, non? Pero unha unión monetaria que o que somos, entre outras cosas, compartimos o euro, a política monetaria, esa unión nacional da Unión Europea, sin chegar a unión fiscal, sin ter un orzamento comunitario, sin casa ingresos comunitarios, sin casa capacidade de se mover literalmente políticas de gasto importantes, seguro de desempleo comunitario, renta social mínima a nivel europeo, etc., etc., será sempre unha especie de pato coxo, incompleto. E creo que eso, e adianto, é unha das grandes tarefas, un dos grandes retos que temos por diante de maneira singular, explicarei por qué, en calquer caso, a socialdemocracia. Vivimos hoxe en día riscos sociales relevantes, se viviron sempre, pero hoxe nos toca vivir estes. Hai unha gran incertidumbre no futuro, por diversos factores, a crisis económica, o tema da guerra, a inseguridade social provocada pola precarización e a desigualdade, o medo ao outro, o medo diferente. Hai un bloqueo relativo pero importante, un sinto como moi importante. Creo que están en datos que demostran do ascensor social que se tiña producido en generacións anteriores, en presuicio das generacións máis mozas e máis novas. Isto crea un terreno abonado para os peches identitarios, para erguer muros e fronteiras, crear utopías de retorno a un pasado imposible. En definitiva, eso que estamos vivindo ou vivimos con Trump, con Bolsonaro, con Brexit, ou cos movimentos de extrema dereita en gran parte do mundo europeo. Hai reclamos, chamémoslle ideolóxicamente como queramos, non vou entrar a detallar demasiado, populistas, nacionalistas, comis e Estado, que en definitiva teñen unha verdadeira aversión para compartir soberanía. E temos que entender que hoxe a soberanía, tal como entendíamos na primeira mitad do século XIX, na primeira mitad do XX, é un residuo do pasado. Hoxe a soberanía que dos cidadáns está compartida
temos que ter gobernos de multinivel, sistemas de cogobernanza con escalóns diferenciados. Vivimos, por tanto, e deixo aí esta primeira cuestión e logo paso a unha segunda remato, unha encrucillada entre o crecimento dos populismos e os movimentos autocráticos, os populismos basicamente de dereitas e antisistema, ou a capacidade que podamos ter xuntos para poder avanzar nas políticas públicas progresistas, para fortalecer a democracia, os modelos sociais de bienestar e facer frente a esa nova gran lacra que é a conservación, a sustentabilidade e o cambio climático que va unido a todo o anterior. Bueno, aí, última reflexión. A pandemia eu creo que trastocou todo. A pandemia penso que é un parteaguas de historia que moi grave, con consecuencias dramáticas a nivel sanitario, a devastación a que facía referencia anterior, pero que significa un cambio de modelo productivo, de cambios de moi diverso tipo, ¿no? Cambio no que son as relacións de traballo, un impulso brutal á digitalización en todos os órdenes, no comercio, na inteligencia artificial, en fin, non teño tempo para parar de analizar e describirlo ahora. Hai un cambio en todo eso, pero sobre todo fenómeno tamén de desglobalización que trae a pandemia consigo. Decía que un cambio de era en parteaguas da historia porque se de 1980, recorden as crisis finais dos 70, as crisis do petróleo, etc., os anos 80, Reagan, Thatcher, as políticas neoliberales, o neoliberalismo ten unha hexemonía e impón a ideoloxía dominante como hexemónica no mundo, Reagan, Thatcher, etc., prácticamente hasta a crisis do 2008-2012. E aí empeza a cambiar a historia. E a chegada da COVID coas súas consecuencias, porque a disrupción da actividade económica, social, humana, da COVID é impresionante. Temos que pensar cuarentenas, se levantan fronteiras, os gobernos se ven obrigados a tomar medidas drásticas que paralizan a actividade productiva. É un cambio radical que, en definitiva, supón o retorno do público en un papel moi potente e importante do Estado. Eu penso que a principal consecuencia a nivel de etapa histórica que trae a COVID é o retorno do público, a presencia do público como un elemento central. De novo, e curiosamente, casi todos aceptamos, incluso sectores importantes conservadores, que hai que asumir deuda, que as políticas de gasto público son imprescindibles e necesarias, que a presencia do público na vida social é cada día máis importante e relevante. Isto empeza a ser un acervo común, que defenden máis unhas posicións políticas, pero atrevo a decir que empeza a ser un sustrato, é dicir, que cruza a sociedade. Ese retorno do público, ese papel do público. Que ten que ver con que? Bueno, que se pensamos ben, o mercado, nese dilema que a pandemia nos mete diante, que entre a seguridade que nos otorga tan só a protección do Estado, vacunas, sanidade pública, etc., o dilema alternativo que a libertade de mercado, a ciudadanía ten claro, o que necesita protección. E o mercado nin pode resolver o problema do cambio climático, non o resolve, nin pode resolver o problema da cohesión social e da estabilidade das sociedades, non o resolve en ningún caso, nin pode resolver o problema do pleno empleo, non o resolve. O mercado, por reimas decisivos e fundamentales, a pandemia nos pon encima da mesa con toda claridade que necesitamos do espazo público compartido para poder resolver e afrontar o que hoxe nos preocupa de maneira fundamental e que cruza o mundo. Se iso é así, ese retorno do público caracteriza ao mundo actual que nos toca vivir con o Estado, fondos Next Generation, etc. O Estado está funcionando como o tractor do crecimento. Algo que nunca desempeñara máis alá das funcións tradicionais que sempre tuvo o Estado está xogando en alianza con sectores privados, en alianza con a sociedade civil, un papel que anteriormente non desempeñaba. Por tanto, teño para mí que aí será unha oportunidade histórica que non está escrita, pero que está aí, para que
aos valores socialdemócratas progresistas, as políticas de defensa da cohesión, da igualdade, etc., podan volver a recuperarse ou reformularse diante deste novo tempo. E aí, e concluyo, nos tapamos con que, cando digo retorno do Estado, literalmente xa non é retorno ao Estado-Nación. Porque, por todo o que acabo de escribir anteriormente, o retorno, básicamente, é ese espacio público compartido que chamamos Unión Europea, a pesar de todas as limitacións. E, por lo tanto, coido que o desafío fundamental que ten a socialdemocracia hoxe e as políticas progresistas, o novo horizonte, a nova fronteira por alcanzar, é conseguir ese espacio europeo supranacional, capaz de ter máis fortaleza democrática, máis densidade democrática e máis capacidade de fortaleza económica. E creo que esa gran tarefa que ten por diante o movimento progresista, o pensamento progresista en particular do mundo socialdemócrata. O deixo. Moitas gracias. Moitísimas grazas a Emilio Pérez Touriño pola súa presentación do libro e análise da contemporaneidade hoxe na nosa Europa. Temos aínda uns momentos para preguntas, para coloquio do público, así que, por favor, brevemente, a ser posible, preguntas, non intervencións. Sabemos do que falamos. Sí. Gustaría saber se cree que o aumento da débeda pública nos seguintes anos e a capacidade de repago pode causar algún problema de non mantemento do estado de bienestar. Indudablemente teñen mudado as circunstancias, ¿no? Porque efectivamente, igual que en Estados Unidos en 1913, despois da crise de 1907 bancaria que se anunciaba que iba a pasar no 29, se crea a Reserva Federal, que non a tiña, un banco federal, a Reserva Federal de Estados Unidos. E, por tanto, Estados Unidos vai a dispor de algo que non dispuña Europa, que todavía non dispón realmente, pero xa dimos paso nesa dirección. Unha Reserva Federal que, diante das crisis e dos xos asimétricos, diante dos problemas de acudir a deuda por parte dos estados respectivos, hai un bombeiro que é capaz de absorber esa deuda, de comprar esa deuda e facilitar o gasto público necesario. Ese papel que cumple a Reserva Federal de Estados Unidos, en alguma medida, digo moi sucintamente, o que cumple tamén o Banco Central en Inglaterra ou en Japón, a Unión Europea en Europa non o tiña. Fixemos unha unión monetaria incompleta. Como decía antes, o Banco Central constitucionalmente solamente indaose podría loitar solamente o que estamos vivindo, para loitar contra a inflación, modificar tipos de interés, política monetaria, etc. Pero pola vía da práctica, da urxencia dos acontecimentos, porque senón se agacharía a Unión Europea, no 2012, xa por vía indirecta, o Banco Central Europeo empeza a absorber deuda no mercado secundario. E agora, cando a COVID, no 2012, me estendo un pouco, claro, había unha gran diferencia. Os países do norte, aos que se refería Ramón respecto aos países do sur, chamados PIC, especialmente las apañas, nos trasladan toda a carga. Porque, evidentemente, a crisis financiera daquela golpeaba fundamentalmente os países que tiñemos unha incapacidade para afrontar toda a deuda que estábamos emitindo. Nos castigaban os mercados e penalizaban os mercados, efectivamente, de forma dramática. E daí ven a intervención, o rescate, etc. Por primeira vez históricamente ahora o Banco Central Europeo dá un paso adiante e está tío máis de cito de memoria, 1,5 millón de diversa forma, en definitiva, inundou de liquidez o mundo europeo e absorbiu todo o que fixo falta a dúda que estábamos emitindo os estados. Por tanto, o que quero decir é que a partir desa función federalizante, semellante, entre comillas, a que fala a Reserva Federal de Estados Unidos, o problema da débeda empeza a ser un problema xa non acuciante. É dicir, antes había unha ligazón, un link, que dicen os técnicos, entre as débedas soberanas, as débdas que metía cada Estado, e o propio banco.
Esa relación é unha relación tóxica que nos conducía a crisis directamente. Bueno, o papel que son o Banco Central Europeo rompe ese lío entre soberano e banca e, por lo tanto, nos permite afrontar a situación de emisión de deuda en condicións que anteriormente non podríamos afrontar. É inviable o nivel de deuda que estamos alcanzando en España e en todos os países europeos, máis uns que outros, obviamente, non vou entrar en iso. É moi diferente gracias precisamente ao instrumento comunitario que puxemos en marcha, senón estaríamos igual que na crisis de 2008. Por tanto, a situación e a contestación é diferente. Dito todo eso, non podemos de maneira permanente situar en unha situación dunha deuda creciente. É dicir, se non queremos ter que entrar en algún día nun plan de consolidación fiscal, de apertar o cinturón brutal en cada país que teña unha deuda exagerada e que estemos fora da fila, necesito de memoria, Holanda pode ter un 45% de deuda pública, poñamos un 50% na actualidade, estou citando de memoria, teño dato por aí. En España estamos no 100 e pico, en Grecia, en Italia, incluso en países centrales. Esa situación non se pode manter, esa desigualdade dentro da Unión Europea. Por tanto, temos que acometer, a medida do posible, o plazo, de forma razonable, unha reducción da débeda. Pero temos un paraguas que antes non tiñamos con el e que nos permite, nos posibilita as políticas de gasto social que hoxe estamos a facer. Non sería posible todo este paraguas social desplegado donde os gobernos progresistas, máis ou menos de distintos gobernos, nos casos de estados con máis intensidade que outros del seguro, se non fora polo paraguas e a cobertura que nos dá eso que compartimos en común, que todavía seguimos chamando de Unión Europea. Unha pregunta máis? Primeiro, agradecer aos organizadores esta posibilidade. Eu tiño unha pregunta que é para os dous, en especial para o profesor Mai, autor dun libro sobre federalismo. A miña pregunta é a seguinte: se unha Europa federal, se a Península Ibérica representara 5 territorios e toda Europa representara, poñamos por exemplo, 50, 60 territorios, en que lugar iban a meter 2.000 parlamentarios? Como podía funcionar unha Europa se ahora con 27 estamos como estamos? Como sería un mapa federal donde hubiera participación, digamos, de 60 ou 70 territorios? Esa é a miña pregunta. Gracias. Bueno, eu digo algo, pero vamos, estou seguro que irá algo máis e mellor, non? Vamos a ver, federal é unha palabra, é unha construcción política e moitas cousas, é un sentimento incluso, que pode agochar moitas historias, non? Pode agochar moitas interpretacións diferentes. Eu en particular, cando falo de federalismo, o federalismo políticamente significa unión, antes de calquer cousa, lealtad de todas as partes a unión, a unión que es esa, a Unión Europea neste caso. Libertad, es decir, reconocimiento da autonomía, da diversidade, unión e libertad. Lealtad, es decir, cumplir e aspirar a cumplir, ter un sentimento de pertenencia. Por lo tanto, é moi diferente a outro tipo de planteamento, moi diferente, non? Extraordinariamente diferente. Non vou entrar nos matices que prolongarían isto moi moi. Pero todavía recientemente había unha conferencia do profesor Camaño que coincidía bastante, bueno, moito, que explicaba isto moito mellor co que estou dicindo. Entón, cando falo de Europa Federal, eu falo de definitiva de mancomunar, de compartir. Non estou pensando en a autoorganización de cada Estado en partillas ou non partillas federadas que poden ser de outra maneira. Ese é outro tema. Cando falo de federar Europa, falo de unha Europa que non se construya só dentro dos Estados que teñen que seguir existindo, seguirán existindo, felizmente, sino Europa dos ciudadanos. Europa donde, igual que reza na Constitución de Estados Unidos, nosotros los ciudadanos, teñamos un día na Constitución Europea que diga nosotros los europeos, nos os europeos. Federal quere dicir compartir cada vez máis espacios, poñer máis cosas en común. Por lo tanto, que pode haber, pois, o que decía antes, tributos europeos. É un tributo europeo, sempre se fala del, porque non pode haber un imposto de sociedades que unha parte non importa, que unha parte europea.
non estou empezando, pero, por exemplo, o orzamento federal de Estados Unidos supón máis do 30% do PIB de Estados Unidos. O orzamento da Unión Europea, que conhecemos actualmente, apenas pasa de 1,2 ou 1,5, cito de memoria, é dicir, un orzamento totalmente raquítico, por non dicir prácticamente inexistente na terreno do real. Pois federal quere dicir ter elementos para ter ese orzamento compartido que nos permitirá pôr en marcha políticas públicas. Non estou falando do modelo de organización territorial a partir de pensar en que, bueno, que Europa se subdivida en partes, non sei que os nacionalismos existentes se convirtan, pues non sei en que, pudiera ser, en fin, creo que ese, por lo menos non é, nin creo tan siquiera que ese sexa un horizonte pensable no corto ou no medio plazo. Non creo que vaya a vivir, me atrevo a decir que a miña neta de 6 anos tampouco vai a vivir. Bueno, por volver aos principios, moi rapidamente, se falamos dunha Europa federal, federalismo é antítese da linguaxe de vocabulario da soberanía. Son incompatibles. Federalismo, poder limitado, poder delegable, e, polo tanto, vai en contra da propia idea dunha soberanía. Elimina e vai restando cada vez máis aspectos centrais do que antes era a soberanía dos Estados, e aqueles Estados que adoptan unha estrutura federal no interior son incompatibles co exercicio de múltiples soberanías no seu interior, o cal non quere decir que non teña un carácter plurinacional, que non haxa gobernos multinivel con grandísimas capacidades de autogoberno, pero diríamos que a estructura, na medida que se avance cara a unha Europa federal, que por ser o proxecto federal é unha Europa que parte dos estados, ou sea, a cidadanía, non hai escalóns intermedios, agora ben, cada estado organiza a súa propia estructura política e a súa democracia, e aqueles que adoptan unha estructura federal, evidentemente, teñen unha división de soberanía interna dos restos desa soberanía no seu interior. Por lo tanto, un escenario de múltiples nacións, unha Europa dos povos e das nacións, etc., etc., carece de sentido en caso de dominar, diríamos, as ideas dunha Europa federal e as ideas do federalismo, que son, como digo, antítese das pretensións soberanas de que cada recuncho territorial ten un poder último, ilimitado, indelegable, indivisible, etc., etc. Todo poder, por definición, no federalismo é divisible, delegable e, desde logo, limitado. Por lo tanto, estamos en mundos radicalmente alleos e aparte, que ademais non se sitúan nun horizonte plausible, habida conta que a construcción de Europa é unha construcción desde os Estados, e xa bastante costa, como estamos vendo, co Brexit, cabe existencias de determinados países a ceder parcelas de soberanía, como para ainda imaginarnos un escenario de fracturas internas onde cada país a súa vez se subdivide en múltiples nacións, cada co seu propio Estado. Digamos, en conta, remato con isto, que esa ecuación nefasta de unha nación, unha cultura, un propio Estado é absolutamente tan pouco acaída como a tradicional dos Estados-nacións, onde se dicía unha nación admite no seu interior, un Estado admite, diríamos, solamente unha nación no seu interior. Pode haber Estados plurinacionais que se articulan con gobernos multinivel, como postula o federalismo, e de aí pensemos en España, unha España federal dentro dunha Europa federal. Pero un horizonte de soberanías é algo que nada ten que ver co proxecto federal. Xa brevemente dispoñemos de un minuto máis, pero temos que ir rematando. Unha pregunta moi concreta. Desde a súa condición de economista, preguntaríalle, non quero que a miña pregunta teña ningún tono alarmista, pero pregúntolle sobre a estabilidade do euro. A estabilidade do euro. O euro, como todos sabemos, foi o produto dunha convención. É unha convención, un produto convencional. Ten oscilacións e ten como enemigo, claro, ao dólar. Entón, gustaríame saber a súa opinión respecto do que estou preguntando, da estabilidade, da posibilidade, o mellor, en algún futuro, de sustitución por outra moeda, por un precedente, entre o euro ou o EFE, como algúns
sabemos. Entón, gustaríame que me dé alguna opinión sobre isto. Gracias. Moitas gracias pola pregunta. Trataré de ser breve porque, bueno, sobre isto hai multitud de debates, incluso cando se fundou o euro. Unha discusión moi profunda, está permanentemente aberta. Sucintamente, a miña idea, vamos a ver, o euro responde basicamente a un proxecto político. É dicir, non é unha creación técnica simplemente un monetarista, sin máis, non? Pero responde a unha vontade política dos estados democráticos europeos de compartir toda unha vida económica, e para iso é esencial a existencia dunha moneda común. O euro será forte en canto a esa fortaleza nesa unión política. Se lo vexo o mundo un poquinho ao revés. Hai temas económicos moi relevantes, pero en calquer caso o euro depende da capacidade, como todas as moedas en todos os estados ao longo da historia. En definitiva, as moedas teñen un estado detrás, actualmente. No caso europeo, un caso singular, históricamente moi singular, en que ten detrás esa estrutura, esa alianza supranacional que se chama Unión Europea. A fortaleza política desa alianza é fundamental para a sostenibilidade do propio euro, que evidentemente pode correr riscos, porque pode haber 2008-2012 impactos de carácter asimétrico, porque golpean de forma diferente as distintas economías da Unión Europea que todavía non teñen suficiente grado de homogeneidade. Eso pode crear problemas derivados da propia economía ao propio euro. A fortaleza do euro, insisto, ben garantizada políticamente, é por esa asociación política da propia Unión, e evidentemente será maior canto maior sexa o grado de integración política e económica da Unión. É dicir, a existencia dunha unión monetaria, euro, sin ningún tipo de apoio fiscal, é sempre un elemento que lle resta potencia, que lle introduce certo grado de debilidade. Non creo na fragilidade, porque xa tivemos a crise, se foi capaz de solventada, e actualmente temos instrumentos de acción que a propia Unión Europea está a tomar, como acabo de describir na pregunta anterior e ao longo da exposición. Por tanto, pero é moi importante avanzar en todo aquilo que teñen tamén os espacios federais que teñen unha moneda común e compartida. Esa o dólar, esa a libra, ou esa a moneda japonesa. Ese tipo de estados, é dicir, existe unha circunstancia que aquí non existe todavía, claramente, que é o que se chama a necesidade de avanzar, por suposto, na unión bancaria, na unión do mercado de capitales, pero para mí, básicamente, no que poder ter elementos de política fiscal común. Porque a política monetaria xa non é nacional, por tanto non podemos actuar en cada estado cunha devaluación, como vendo tipo de... Todo iso está xa delegado na Unión Europea, en particular no Banco Central Europeo. E a política fiscal ben inmediatizada que podamos facer en cada espacio nacional, ben moi reducida, moi limitada por todo o anterior e pola globalización da economía. Por tanto, necesitamos avanzar nese pilar fiscal. Non é fácil, porque é unha resistencia innata, cultural, política, etc., a compartir tamén ese espacio de soberanía. Esa soberanía compartida da que falaba antes Ramón Maio. Pero necesitamos ter un orzamento comunitario que merezca tal nome. Necesitamos ter o que chaman os economistas mecanismos europeos de estabilización automática diante das crisis. Eso se chama un seguro de desempleo europeo, que é extraordinariamente sensible á coyuntura e podría actuar. Eso se chama ter un fondo europeo de estabilización, que actúe de contrapeso nas cifras, donde nos momentos cíclicos altos ese fondo se enche, e nos momentos que caen, ese fondo actúa. Existen propostas para ir avanzando nesa dirección. É a dirección na que temos que avanzar. Por eso decía que ese horizonte, esa fronteira europea, que creo necesario alcanzar, que a min será inevitable alcanzar, que a historia vai demostrando. Porque claro, estamos en Europa como Europa do carbón e do aceite. Non fai 3 séculos, fai
pouco máis de 70 e pico, 80 anos, non? Calculando de memoria, non chega mesmo século. Por lo tanto, é reciente a Unión Europea. Os pasos que se ven dado, todos aqueles que a veces se preguntan, bueno, pero eso é unha utopía, é imposible. Bueno, pues de onde estamos a donde estamos, temos feito un recorrido que os americanos necesitaron 130 anos. Nos, en pouco menos de 80 anos, temos feito un recorrido xa moi importante, porque nos leva por hacia aí, creo que a propia dinámica histórica, non? Bueno, si isto é... Ben, pois derradeira pregunta ou se non xa rematamos. Bueno, pois, se non hai nada máis, desde a Asociación de Xornalistas agradecemos a Emilio Pérez Touriño, Ramón Maiz, e sobre todo a Ateneo de Santiago, os dirigentes que están aquí con non, Pancho Candela, Manolo López Rivadulla, por sempre tenos en contacto.